explicar o formulario da neumática. En neumática temos fórmulas moi básicas que xa se coñecen, que é presión igual a forza partido por superficie, sendo a forza que se mide en newtons tamén igual a masa por gravidade, vale, esta fórmula eu creo que xa deberíades de coñecer, a fórmula igual a masa por gravidade, considerando que a gravidade é 9,81 metros partido por segundo cuadrado. A presión se mide en pascales, vale? A forza se mide en newtons e a superficie en metros cuadrados. Entón, un pascal é un newton partido por metro cuadrado. Isto hai que sabelo, é dicir, hai que saber que un pascal é igual a un newton partido por un metro cuadrado, hai que saber que unha atmósfera é igual a 1,01 por 10 elevado a 5 pascales e hai que saber que unha atmósfera é igual a 1,01 bares. Outra fórmula que hai que saber é a fórmula do caudal. O caudal igual a volumen partido por tempo. O volumen é igual a sección, vale? Si temos aquí un volumen que é unha tubería por onde circula un líquido, pois o caudal igual a volumen partido por tempo, o volumen igual a sección por L, é dicir, o volumen este é igual a sección pola longitude. Longitude partido por tempo é velocidade, polo tanto o caudal tamén é igual a sección por velocidade. O caudal se mide en metros cúbicos partido por segundo e hai que saber que un litro igual a 1 decímetro cúbico. E a superficie S, a superficie unha superficie circular é igual a pi r cuadrado. Sabemos que o caudal nunha zona 1 ten que ser igual ao caudal na zona 2 e facemos esta aquí. A prensa hidráulica tamén hai que sabela, vale? Temos unha prensa hidráulica onde aquí facemos unha forza e isto ten unha superficie 1 e aquí facemos unha forza 2 e ten unha superficie 2. Entón, isto, pois, F1 partido por S1 igual a F2 partido por S2. Se despejamos nos quedaría así tamén, que S1 por H1, H1 sería o desplazamento, sería igual a S2 por H2. Vale, outra cousa que hai que saber son as fórmulas do cilindro de simple efecto e do cilindro de doble efecto. Acordámonos que o cilindro de simple efecto é este, vale, un cilindro que normalmente ten un retorno por muelle por onde hai solo unha entrada, vale, este é un cilindro de simple efecto, e este é un cilindro de doble efecto, por onde temos unha entrada de aire e aquí tamén unha entrada de aire. Pode entrar aire por aquí ou por aquí, sin embargo aquí solamente pode entrar aire por aquí. Entón, nun cilindro de simple efecto, as fórmulas son, despejando esta de aquí, P igual a F por S, temos que a fórmula é F igual a P pola superficie do émbolo. Nos acordamos que o émbolo é esta superficie que hai aquí, un círculo. O volumen é igual á superficie do émbolo por C, sendo C a carreira, que normalmente nos dan o dato. E despois o traballo útil é igual a F do vástago por C. O consumo de aire, cando falamos nos problemas de consumo de aire, nos referimos ao volumen. E a F igual a F teórica menos F do muelle, se nos dan, ás veces nos dan a forza teórica ou a forza do muelle. O cilindro de doble efecto é este cilindro de doble efecto, aquí a forza xa é diferente porque temos unha forza de avance e unha forza de retroceso. É dicir, unha forza cando avanza e outra forza cando retrocede. Cando avanza a forza é P por superficie do émbolo e cando retrocede P igual a superficie do émbolo menos superficie do vástago. É dicir, a superficie do émbolo sería a superficie que hai aquí e a superficie do vástago sería esta de aquí. Entón hai que restar isto menos isto. O volumen de avance sería a superficie do émbolo por C e o volumen de retroceso superficie do émbolo menos superficie de vástago por C. O traballo útil é igual a forza do vástago por C. Cando hai rendementos hai que ter moito coidado e hai que aplicar a fórmula, vale? Se nun exercicio nos fala de rendementos, entón hai que meterlle o rendemento aquí. O rendemento ás veces é do 80%, do 75%, do 90%, pois collemos, en vez de, pois se é do 90%, collemos 0,9. Forza de avance igual a rendemento por P por superficie do émbolo. Forza de retroceso igual a rendemento por P por superficie do émbolo menos superficie do vástago, vale? Igual que isto de aquí, pero lle multiplicamos polo rendemento. Vale. Consumo en condicións normais sería isto,
Outra cousa que hai que saber é que a presión atmosférica igual a presión manométrica por a presión absoluta igual a presión manométrica por presión atmosférica e a presión atmosférica suele ser de 1 kilopondio partido por centímetro cuadrado. Hai que saber tamén estas fórmulas.